Agora, a continuación, como comentei, ven Carolina Neira para coa súa charla Sátira no Entroido. Ela é xornalista, coñecémonos o ano pasado cando está precisamente facendo un traballo sobre a sátira no Entroido, así que hoxe para a universidade, non? Sí, Temos o luxo de que veña a presentarnos aquí o seu traballo. A ver que... E despois poder facer todas as preguntas. Mira que hai xente que aquí pregunta que teñen interés. Estarei atenta. Mas que non sei se poderá abrir o archivo. En que formato tes? Está en ODP, o que pasa é que sí que me abría a min en PowerPoint. Si está en ODP, entón... Non, en xeral, a min abríame no ordenador. Pero se non tes conexión a internet, se o tes... Sí, no, pero é un PowerPoint feito un PowerPoint, porque estará nun formato... Sí, pero por eso provei de abrilo en PowerPoint e abría, por iso me extraña, pero bueno. Non tes en PDF. Non. Queres que probemos co outro ordenador? Bueno, non quero facer esperar tampouco a ninguén, pero... Home, se o necesitas... Bueno, son imaxes realmente, son fotografías que acompañan o texto, pero... O sea, texto non hai ningún, entón... Ou se o tes na página web... Como que irades. Sí, pois se non simplemente abra a página web e xa está, tampouco pasa nada. Enchufa en paralelo. Non desenchufes este? Para empezar a Rafa e a Sociedade Antropolóxica Galega, primeiro por facer unhas xornadas como estas, porque é moi importante facer esta divulgación do Entroido para que chegue a xente que antes non nos chegaba. A min pasoume un pouco iso, non? De que grazas á súa labor cheguei a coñecer unha festa tan bonita e tan rica como esta, e logo, bueno, pois por darme a min voz neste foro. Bueno, eu vou vos falar da sátira no Entroido. Claro, así o título desta conferencia soa como moi unha obviedade. Que existe sátira no Entroido é algo que seguro que sabedes todos, porque seguro que o vivistes nas propias carnes de estar vivindo algunha destas festas, pero o que igual non reparamos sempre é na función que ten esa sátira cando se produce dentro do Entroido. Non é un simple divertimento, non estamos soamente pois para rir ou para facer unha coña ou unha parodia, senón que o que se intenta, a verdadeira función que ten esta sátira é unha ferramenta de catarse. Eso é o que imos ir vendo pouco a pouco e a medida que vayamos falando na conferencia, de que hai unha necesidade por facer esa sátira para que se produza esa inversión de papéis que caracteriza o Entroido. Esa inversión de poderes nos que temos que ter en conta que no Entroido ábrese un tempo extraordinario, un tempo diferente ao noso tempo do día a día, no que non valen as normas que rixen a nosa sociedade, senón que de repente establecese un novo statu quo no que reis, párrocos, calqueira tipo de cúpula de élite que ten poder que se vos poida imaginar, perde ese poder que ten en favor do pobo que o gaña e das entronizacións que se fan dentro do Entroido, pois como son os propios mecos ou, por exemplo, xa directamente os propios oficiantes, os choqueiros, peliqueiros, etc. Dentro esta forma de entender a festa, que é unha forma, a festa en particular, a festa en xeral e o Entroido en particular, que ten esa función antropolóxica, foi defendida por moitos antropólogos, por moitos etnógrafos, pero a min gustame especialmente a comparación que fixo Mikhail Bakhtin, que falaba sobre esa necesidade da sátira, non? Falaba de que nós somos o viño que está repousando nas barricas e que de cando en vez ten que ser aireado para que non se estrague. Pois a sátira sería ese aire novo, sería esa ferramenta, ese válvula de escape a través da cal nos deixamos un pouco libre todo o que nos conforma, todos eses instintos primarios que temos innatamente a nosa especie, pero que de deixalos libres durante todo o tempo normal, pois sería inviable unha convivencia social, non poderíamos vivir en sociedade. Ben, pois entón esta sátira dase de moitas formas dentro do Entroido. O primeiro que seguramente se nos viría á cabeza sería isto do que estivo falando agora Queta, que son esas coplas satíricas, son as máis coñecidas, pois que se dan en comparsas, que se dan en murgas, incluso non só aquí.
pero hai moitos máis formas, moitos máis manifestacións satíricas dentro do Entroido que non son simplemente verbais, son simbólicas, están detrás de certas máscaras, detrás de certos comportamentos, de certas actuacións que fan as máscaras e aquelas persoas que protagonizan os entroidos locais e, de feito, moitas veces simplemente son entendidas ou son ben interpretadas esas sátiras polas persoas que forman parte dese rito, non? Entón, eu no meu traballo de fin de grau, como dicía Rafa, que foi a oportunidade cando nos coñecimos, que eu decidín, foi o que me trouxo ata aquí, e o que me fixo investigar un pouco ese papel da sátira. Eu conformei unha páxina web na que volquei todos estes contidos e na que intentei dividir o entroido en a sátira que se dá no entroido en 4 grupos. Son 4 grupos que xa veredes que teñen unhas fronteiras un pouco débiles porque hai cousas que poderían aparecer, poderían formar tanto parte dun grupo como doutro, pero están divididos en función de a que diana diriximos a broma que se fai, é dicir, contra quen ou contra que idea vai esa sátira. Desta forma, ao final, quedaronme 4 grupos feitos, que o primeiro, ese que aparece aí, o primeiro deles chamase Festa Degenerada, xogando un pouquiño coas palabras, en a que se intenta criticar ou repensar, por un lado, a sexualidade, e por outro lado, cales son os roles de xénero e os roles femeninos, masculinos, os distintos sexos, non? Que está moi en boga últimamente tamén. Logo, outro dos grupos que me saiu foi o que dei en chamar o derrocamento da autoridade, que sí que está dirixido directamente a esa sátira que vai cara ás cúpulas políticas. Logo temos un terceiro grupo que é o que engloba todas as confrontacións paródicas que se dan durante o tempo do entroido entre os veciños dunha mesma parroquia ou incluso entre dúas parroquias. E logo, finalmente, pois un que vai dirixido á sátira que sufre o mundo eclesiástico, que é a de, que o humor nos colla confesados, non? Pero, entón iremos vendo pequenos exemplos que están dentro de cada un destes grupos, seguramente quedarán moitos no tinteiro, porque non tiven a oportunidade de coñecer todos e creo que non o terei na miña vida, porque do que sí que me din conta o ano pasado indo de entroido en entroido, que o entroido é infinito e case inabarcable. Pero intentaremos ir vendo algunha que outra pincelada, pero antes diso, antes de meternos xa directamente en materia, quería facer primeiro unha reflexión sobre a situación que está vivindo na actualidade a sátira. Imos velo con 2 exemplos que pasaron este mesmo ano. Acabamos de terminar as festas de entroido e tivemos que ser testemunhas de 2 ataques frontais á sátira. E isto está pasando tanto en tempo de entroido como noutros ámbitos da vida ordinaria. O primeiro deles, o primeiro dos casos, ocorreu na Coruña e foi o Concello pediu que se fixeran unha serie de cartéis para promocionar a festa ali nesta cidade e un deles pois foi este que vedes aquí, no que aparece un papa borracho nunha imaxe bastante inocente que de feito nin sequera ninguén esperaba que fose a suscitar ningún tipo de polémica, pero que ao final sí que suscitou porque un sector da sociedade pediu que se tiña que retirar porque resultaba ofensivo e demais. Por outra banda, houve outro caso un poquinho máis cerquiña de nós, que foi en Cuntis, onde o seu cura, o párroco, facéndose partícipe da troula que se caracteriza dentro do desfile do entroido, pois el decidiu caracterizarse de boi de playboy, de feito ia con 2 coelliñas, que son coelliños realmente, porque eran homes os que o interpretaban, e aquí, el estivo no desfile, había unha cama, el facendo unha serie, claro, de escenas de certo carácter sexual que tiñan que ver co papel que ele estaba representando nese momento. Ben, pois son 2 casos que, a pesar de ter como punto en común en que se lle ataca a sátira, que hai un ataque a sátira porque alguén di que eso non é correcto, que eso non se pode facer, a maiores diso teñen unha cousa que os diferenza moito e imos explicar por qué. O segundo, o do cura de Cuntis, a vicaría veu aquí a tirarlle un pouco das orellas o párroco dicíndolle que iso que estaba un poquinho fora de lugar, inda que fora no entroido e tal. E foi o propio pobo, a veciñanza de Cuntis, que saiu en defensa. Ao final non lle pasou nada, quero dicir, simplemente foi un pequeno toque de atención por parte do seu xefe, pero a propia veciñanza de Cuntis foi a que saiu para decir, que non, que por favor, que estaba dentro dun desfile de entroido, que entendía, e que non tiñan nada que dicirlle ao párroco, que é moi querido ali, en Cuntis. Pero, sin embargo, no caso do cartel,
é unha propia institución a que promove a crítica, o sea, foi o propio Concello o que aceptou que este cartaz fora o que anunciara o Entroido, e, sin embargo, foi o pobo un sector del, non imos dicir todos, o que en vez de abrazar unha crítica, aplaudila, ou polo menos, xa non digo estar de acordo con ela, pero entender que tiña que formar parte desta festa, dixo que non, que eso non podía ser así. Entón, aquí é onde creo que de verdade é importante entender a función que ten a sátira na nosa sociedade. Creo que a día de hoxe estamos volvendo unha sociedade de pel moi fina, na que todo ofende, na que todo molesta, e que de feito hai xente que todavía está intentando construir un chiste que non moleste a ninguén. Pois eu desde aquí digo que non, que creo que non é posible construir un chiste, ninguna parodia, ninguna sátira que non ofenda a ninguén, porque eso xorde a costa de sempre de alguén. E o que hai que intentar é educar para que se entenda que eso ten que ocurrir e ten que ter lugar e ten que aceptarse. E logo xa, pois, un día molesta a min, xa se ocupará outro de que outro día me moleste a min, seguramente. Entón, eso é importante. Para min, ese é o kit da cuestión, é unha cousa que o Entroido, para os que seguramente o viviron desde pequenos, estou seguro de que non serían os que pedirían que se retirase este cartel, e voulle roubar de feito unhas palabras a Rafa que dixera cando saiu deste cartel, que é tan ridículo pedir, denunciar que exista esta imaxe no Entroido, como se pide que para promocionar a Semana Santa saia unha imaxe da Virxe. É totalmente incongruente e totalmente ilóxico. Ben, pois feita esta pequena reflexión, xa sei que imos meternos en materia e imos comezar coa sátira política. A sátira política é aquela na que cando se dá no Entroido o que contesta é a esa volta a tortilla que lle dá o Entroido ao mundo, é dicir, de repente o que falábamos antes, non, esa inversión de poderes que se establece que grazas ao riso, grazas a unha serie de rituais, somos capaces de simbólicamente por un tempo quitarlle a cúpula as súas capacidades para collelas ao pobo. Isto non vende fai relativamente pouco, isto vende o Imperio Romano, onde xa se facía unha serie de festas que tiñan este tipo de inversións de poder. Estaban as Lupercales, estaban as Calendas, estaban as Saturnales. Imos centrarnos nestas últimas, que estaban adicadas ao deus Saturno, en as que durante aproximadamente un mes os escravos se convertían en amos. É dicir, estamos falando do Imperio Romano. Había unha inversión total. De feito, ambos sectores comían xuntos, se permitían incluso facer algunhas construccións e parodias satíricas, e os escravos entronizaban a un rei saturnalicio. É dicir, un escravo convertíase en rei e tiña todos os poderes que tiña o rei orixinal. Que pasa? Que logo non pasaba a mesma sorte, porque ao final acababa sendo aforcado. Entón, bueno, tiña eso de paladear o poder durante un mes, pois tiña as súas consecuencias para o pobre escravo. Pero, bueno, dábase esa inversión de roles. Aquí en Galicia temos, quizáis, o noso propio rei saturnalicio, que é o rei de Covelo, de Melón, nesta fantástica sucesión de fotos de Roberto de la Torre. Este é un rei que sale en Covelo, ali en Melón, é o único rei que é de carne e oso dos que hai en Galicia. El, bueno, pois nada, sae coa súa coroa, vai facendo como un roteiro pola vila, e de feito hai outros que intentan roubarlle a coroa. Este é un dos máis espontáneos e dos máis bonitos, e digo, insisto, en que é o único de carne e oso, porque logo sí que xa o resto dos que se consideran reis de Entroido, os que entroniza o pobo para facer esa burla aos poderes políticos, son os mecos. Os mecos sirven un pouquiño como espían todo o malo da sociedade, é dicir, todo o malo que temos nós, todos os nosos excesos, aparte de xa ter sobre eles todos os excesos típicos desta festa, pois todos os nosos pecados, todo o noso malo vai para eles. E o pobo entronízaos para que durante o Entroido son eles os que teñen o poder. Claro, lóxicamente o Entroido termina, e co Entroido terminado tamén termina o reinado dos pobres mecos, que ao final acaban sendo todos queimados. Tamén cando se lles fai antes de darlles morte, faiselles un xuizo, faiselles unha, de repente ponse sobre a palestra pública todo o mal que fixo el, pero que ao final é o mal que fixemos nós. E por iso aproveitanse en casos como por exemplo, de Vilaboa, que non é un meco, que é un galo, pero aparecen os testimonios do galo, por exemplo, que aí é onde se relatan un pouco, despois de darlle morte ao animal, pois relatas un pouco eso, non? Todos o que son os acontecementos máis sonados durante ese ano na vila.
Entón, bueno, pois eso, están os mecos que teñen ese testimonio e finalmente morren, morto o meco, morto o entroido. Termina, volve a ser todo según o tempo ordinario e hasta o ano que ven. Antes de pasar para o seguinte tipo de sátira, é importante destacar que a sátira política é quizáis agora mesmo a que máis tirón ten. Porque, bueno, pois González Reboredo, un etnógrafo, ou outros tamén estudosos da materia, o que explican é que, claro, nós vivimos nun tempo que temos máis aperturismo en certos temas que noutras sociedades. Claro, non é o mesmo a sociedade de fai 100 anos que a nosa sociedade. Por exemplo, agora nós temos máis normalizado pois o tema do xénero, o tema incluso da Igrexa. A Igrexa non ten o poder adoutrinador que tiña noutras épocas. Estamos falando, claro, de distintos momentos que fan que ese tipo de sátiras pois contra a Igrexa ou eso, pois sobre os xéneros perdan un pouquiño de fuelle en comparación ca sátira política, porque agora, por exemplo, o debate político está moi avivado, todo o mundo pode falar de política abertamente e iso anima a que todo o mundo abrace este tipo de sátira. Por iso se di que, sobre todo no mundo urbano, mantense moito este tipo de sátira en detrimento das outras. Ben, pois imos pasar agora entón a falar eso, da desinhibición, da sexualidade, do xénero, do pornográfico que ten o entroido, un pouco entre comiñas. A festa dexenerada, eu do que quería falar é de que a autoridade do home é un pouco... Claro, hai que velo en función de como era a época, as épocas antes. Durante o entroido, digamos que igual que hai inversión de poderes políticos, tamén hai inversión de poderes dentro do mundo social. Explicaba Reboredo tamén que cando hai un intento de que a muller colla todo o poder que non ten durante o resto do tempo en detrimento do home. Claro, que pasa? Que estamos falando dun tipo, imos poñerlle a palabra feminismo, pero bueno, sempre co beneplácito do home, dicir, o home dille, vale, moi ben, hai unha serie de ritos que te poñen a ti a sartén polo mango, que ti tes un certo poder que non tes no resto do tempo ordinario, pero sempre cando isto termine e volvamos cada un ao seu papel. O sea, non hai ningún tipo de reflexión sobre o papel da muller nestes casos, non? Pero, bueno, logo o que tamén sí que hai é unha loita de sexos. O sea, a loita de sexos é unha cousa que hubo sempre, homes contra mulleres, e, bueno, está moi notado no que hai en Xinzo, por toda esta zona que é os xoves de comadres e de compadres. Federico Cocho de Juan, que é un xornalista que é dali de Xinzo, dicía, que le escribiu moito sobre entroido, que neste momento é cando as mulleres poden un pouco... pois, sobre todo daquela, claro, estamos falando de outras épocas nas que podían pois poñer un pouquiño os puntos sobre as íes, aproveitaban o entroido pois para deixar caer a súa reivindicación e logo, fora xa do que é o tema do papel da muller ou do home, co tema da sexualidade, da capacidade de ligar, el dicía que lle recordaba que moita xente maior lle dicía que moitas parellas, moitos matrimonios naceron destes xoves de comadres e de compadres, porque durante a época do entroido podíase... Bueno, había como máis permisividade, estaba mellor visto o de intentar tirarlle a caña a muller e o home a muller e demais. O sea, aí sí que non había ningún tipo de diferencia e todos arrexuntados con todos, non? Bueno, tamén aquí nestas fotos, como vedes, tamén hai outra... Bueno, está por un lado, está de aquí arriba é do entroido Ribeirao, están os maragatos, que teñen tamén esa actitud desinhibida, intentan en todo momento, neste momento un fragmento dun vídeo no que estaba aí facendo o coito a un chico por alá, bueno, pois xogan con eso, con esa desinhibición que se permite nesta época, e logo tamén hai unha exageración dos tributos sexuais, vese, por exemplo, nos bonecos que teñen, os mecos que teñen penes moi grandes, como por exemplo é o caso deste Frei Canedo de Ourense. E logo, por exemplo, está o travestismo. Aquí case que vou intentar non meterme porque daría para case outra xornada, pero, bueno, simplemente dicir 4 pinceladas é que cando o travestismo dase sempre de forma unidireccional, é dicir, os homes vístense de mulleres, disfrázanse de mulleres, pero non se disfrazan de mulleres dunha forma calquera, senón que se disfrazan tamén exagerando os tributos femininos da muller, o sea, non se visten tal cual estamos nos agora, senón que hai unhas exageracións moi grandes que, bueno, pois, eso podería falarvos que entía moito mellor que a min sobre o tema, ten un significado dunha búsqueda da fertilidade da muller e demais, xa é un tema un pouquiño máis complicado, pero, bueno, simplemente deixalo aí, non? Como dentro deste tipo de sátira. Pasamos agora, entón, o que sería as sátiras típicas que se dan entre os membros dunha comunidade. Isto tanto pode darse entre, bueno, estamos falando entre os que son veciños dunha mesma parroquia, pero tamén entre distintas parroquias. Sabemos como é a idiosincrasia galega, aquí temos o localismo aferrado ao corazón,
Entón, bueno, xorden unha serie de tensións, igual que xorden na vida diaria dunha sociedade. Cal é, entón, a función da sátira nestes casos? Pois a función é a de destensionar, é dicir, ábrese un momento no que digamos que os trapos sucios que imos guardando para, bueno, manter unha convivencia sana, de repente poden sair en forma satírica para poder destensionar e dicir, bueno, pois imos terminar un pouco con esta, imos sacar todo o que levamos dentro, e así confróntanse veciños con veciños, leiras con leiras, parroquias con parroquias. E, bueno, unha das maiores manifestacións deste tipo de sátira é, lóxicamente, os xenerais da Ulla. Os xenerais da Ulla fan eses atranques, pero, bueno, fan por un lado, cando se trata de veciños contra veciños, o fan os coros de Bonito e os coros de Bello, que van conxuntamente cos xenerais da Ulla. Logo xa os atranques adícanse sí que cando son unha parroquia contra outra parroquia, bueno, aí xa se tratan xa non só temas máis locales, pois dos veciños e tal, senón que tamén se poden tratar temas de política nacional e demais, de política internacional. O sea, aí trátase un pouco a situación global en xeral, sempre en clave satírica, lóxicamente. Estes atranques poden ter lugar ou nas interseccións das parroquias, nas fronteiras dunha parroquia con outra ou nos campos da festa. Logo tamén, xusto estaba saindo o tema cando estaba terminando Queta de falar, que era esa contraposición que había entre os oficios, os distintos oficios que se dan en Galicia e a típica e tradicional contraposición entre os mariñeiros e os labregos. O sea, o mundo do mar e o mundo da terra sempre estiveron medianamente enfrontados. Unha das parodias de oficios que se fan típicas do Entroido, pois, bueno, hai un personaxe, porque en xeral acostúmanse a facer parodias de oficios tipo sketches teatrais, como tamén fan no Entroido Ribeirao, en Santiago de Arriba, e que cada ano fan un sketch cómico e paródico, ademais moi paródico, xa unha parodia torpe nun mal sentido da palabra, non? Pero de que se note que estamos nos rindo abertamente deste oficio. Pero logo, como máscara, está o merdeiro, é unha máscara moi do Entroido rural vigués, que de feito, bueno, se perdeu polas prohibicións das que foi obxecto e por demais cousas, pero que grazas á Asociación A Merdeira de Vigo foi recuperada fai 10 anos e, bueno, agora a verdade é que está vivindo un momento dulce porque sí que ten bastante seguimento social e xa incluso ten repercusión nos medios. Entón, bueno, foi unha recuperación, me consta, moi difícil, moi complicada e que ao final, pois, bueno, deu os seus frutos e iso sempre é interesante. O merdeiro é o que ten un gran inimigo, que o gran inimigo do merdeiro é o escabicheiro. O escabicheiro era aquela persona labrega que se acercaba á zona de costa e ia buscar o que lle chamaban o escabiche, de aí o nome, non? Que era como unha especie de lama que había nos alcantarillados e en algunhas zonas, pois eso, se de cerca aos portos e tal, e collíanas para poder leválas a abonar os campos. E claro, eso, pois a xente do mar molestáballe moito. Os mariñeiros que traballaban no Berbés de Vigo, pois non lles gustaba nada. Entón, o que facía o merdeiro, de feito, aquí, bueno, en algunha foto non sei se se ve moito, pero levan un galo na cabeza, eles van con nabos e con guadañas e demais, pois dándolles, van todo con instrumentos de labranza e van amolando a todo aquel que se pasa por diante, pois un pouco parodiando a eses labregos que, bueno, pois que a eles lle viñan a molestar, non? E que ademais o que intentaban, sobre todo naquelas épocas nas que había moito mariñeiro no Berbés, dignificar un pouco o oficio mariñeiro en contraposición co labrego. Bueno, pois por último simplemente nos quedaría o último dos bloques, que é o bloque da Igrexa, que é esa sátira que se dá contra a Igrexa, non? Que é que o humor nos colla confesados, chamaralle eu. E, bueno, é moi interesante, que isto eu sí que non mo esperaba, pero, bueno, falando con algúns dos expertos de verdade na materia e incluso lendo algún documento, comentaban que as primeiras das sátiras, non as primeiras sátiras que se fixeron contra a Igrexa, pero quizáis as primeiras das que a Igrexa puido meter man, non a meteu para mal, senón para ben, pero porque estamos falando na Igrexa medieval. As primeiras desas que foron consentidas, digamos, eran unhas que se chamaban festas dos tolos e festas do obispiño, que se facían dentro dos propios templos, se facían dentro das igrexas e estaban medio organizadas polos propios párrocos rurais. Pero, bueno, lóxicamente, isto era unha excepción dentro da regla. Bueno, tamén falaban, no, de que algún etnógrafo que teño falado que dicía que, claro, que non é o mesmo a igrexa medieval que a igrexa que temos agora. No tema da sátira e no tema de ser criticón con certos ritos, con certas pezas, que, claro, son pezas sagradas para a xente de doutrina cristiá,
Pois entón o que lles pasaba era que a Igrexa medieval entendía máis que se podía facer humor con isto, que se podía criticar, que se podía parodiar. Sin embargo, xa vedes que nestes tempos é imposible. Cada tempo ten as súas cousas, non? E logo, a maiores, tamén hai moita crítica de o que son os típicos, as imposicións que ten a Igrexa e os sacramentos ou algunhas, ritos típicos da Igrexa cristiá, pois que o entroido que fai é traelos para sí, como por exemplo o que ocorre en Cazás, que é en Xermade, en Lugo, que é a imposición do santo, que se me acordo a tradición di que che quita a salud e que che dé enfermedad, non? Así coa cabeza dunha besta, un cráneo de cabalo. Entón, aí se fai, claro, pois unha parodia absolutamente enorme á Igrexa cristiá. Non me vou a meter na figura dos predicadores, simplemente dicir que tamén están aí, pero xa lle deixo o próximo compañeiro que se vai a dedicar a falar diso, xa non me meto nese xardín. Simplemente por último, así que me gustaría falar dos demos, a figura dos demos, que tamén aparece por aí, por Galicia adiante. Me gustaría comentar iso, pois que é igual que nos reis, no momento dos reis aparece un rei entroidero, pois aquí digamos como que o demo vai a ser o que dirixa o cotarro. Agora, se durante o tempo ordinario manda Deus, durante o entroido manda o demo. Eso é indudable e, sobre todo, dicir que o demo o que vai a facer é encarnar esa personalidade oculta que nos temos e que non podemos sacar, pois iso, por mor da doutrina cristiá e por mor do que nos impón. Por exemplo, a nos encántanos comer ata fartarnos, pois non, a Igrexa dinos que non, porque temos que, se non caemos no pecado da gula, pois entón, o demo, digamos que sai un pouco para facer físico a nosa personalidade oculta. Pois nada máis, realmente un pouco ata aquí. Isto é unha pequena aproximación do que eu fixen no meu traballo. Eu non tiven tempo para realmente facer unha colección como ten Queta, que a verdade é que é unha cousa envidiable totalmente. Pero nada, simplemente isto é unha pequena aproximación de cal é realmente a función da sátira. Logo xa están as pequenas expresións, pero sobre todo o importante que hai que saber rirse, hai que saber parodiar e sobre todo que non deixa de ser unha forma de mirar a realidade, unha forma de entendela que nos fai, eu creo, moito máis analíticos, moito máis intelixentes e que nos fai disfrutar bastante máis deste tipo de festas. Nada máis, gracias. Pois agora ven o turno de preguntas, que estou seguro que vas ter moitas preguntas, ou cuestións, ou debate. Como? Esta foto é inmersa nun atranque dos Xenerais de Ulla. Si, pois isto non, isto é inmersa. Sí, perdón, claro, perdón, sí. Ese disco que saiu que era Enfermedad para sempre, como é ese tema? Sí, eso é en Cazás, a parroquia de Cazás, en Xermade, en Lugo, que chamase, que se facía, agora xa non se fai, non? Que era a imposición do santo, que o que facían era eso, pois, unha parodia da... Sí, eu exactamente, non sei exactamente como era o rito. Sabes que existe en moitos santuarios o rito de imposición do santo, non? Tocar o santo e acceder ao sagrado e van coa imaxe. Aquí no entroido que iba, o bando do entroido que vai polas casas, un personaxe do bando leva unha cabeza de besta e fai a imposición do santo, pero coa besta é cun formato inverso. En vez de decir que te curo, pois te quito a saúde e tal. Iso que se facía cando existía o entroido en Xermade. Tú falas que é o único rei que sale, non sei que, eu penso que tamén aquí en Pontevedra hai un rei, non? Que é o rei Urco. Sí. Pero eso ten unha data concreta, sabemos de onde ven, dunha representación, non é o mesmo que o de Covelo, que é algo moi... O tema do rei de Covelo dá para facer unhas cuantas tesis doctorais. Eso ten moita chicha. Claro, que ademais o rei Urco non lle vexo eu esa que realmente se está intentando, pois eso, facer unha parodia. Do carnaval urbano. É un carnaval urbano, exactamente. É unha representación teatral, como foi cando se creou. No dos roles,
Porque as mulleres nunca queremos facer de homes, e aos homos encanta e aparecen todos disfrazados de mulleres, Bueno, é aí o que creo que é aí onde se ve que sí, que efectivamente pois ten un significado, non? O que a min me relataba Quintía, non? Cando lle preguntara, eu nunca caera, por exemplo, nesta posibilidade de que cando un home se está disfrazando dunha muller, claro, sempre o fai, pois eso, exagerando moito, moita teta, moito culo, moito labio, entón, bueno, pois hai esa busca da fertilidade, non, da muller. O home quere roubarlle a muller ese poder que ten de dar fillos. O home, por moito que queira socialmente impoñerse á muller, hai unha cousa que nunca poderá conseguir, que é ser nai, non poderá procrear. Co cal, bueno, é unha... En cambio, a nos non nos atrae ningún dos atributos masculinos. Por algo será. Non, é que, a ver, hai que entenderlo no contexto. Se o entroido é a antesala da primavera, é o momento, como falamos onte, do renacer da natureza, do renacer da terra, onde hai unha serie de ritos, aparte do tema da sátira, que favorecen esa regeneración. O home, en moitas culturas, ten unha obsesión de sempre apropiarse do poder da muller. Do poder, neste caso, o poder da regeneración. Por eso, aparte de disfrazarse, non é casual que todas as máscaras dos oficiantes do entroido son seres andróginos, van vestidos de muller de cintura para baixo, todo. Os cigarróns, os peliqueiros, van todos vestidos de muller, con prendas de muller, e iso ten que ter unha explicación. A ver, esa é a miña explicación. O pucho que aparece, non? Que tamén en Exaltación da Primavera, e as nenas... En cambio, a muller, pois, que interés ten disfrazarse de home, non? Así, porque non se disfrazan de muller, se disfrazan de eso, ¿no? Algo... Claro, de algo moi hiperbólico, non é unha muller real realmente, non se disfraza así, pois como podemos ir vestidas en calquera de nós, é unha... E o tema que comentaban, ten relación, o tema dos mecos, que comentaba dos monecos do entroido, algúns des son o que se chama, é un ídolo itifálico, o sea, ese miembro tan desarrollado. Hai entroidos onde é claro o significado, porque ese moneco con ese grande pene se lle leva a parella que non tivo fillos, descendencia durante un ano que non puido ter, e lle deixan como que lle deixa un santo, e a xente o acolle con agradecemento, para que pensan que con eso vai favorecer que teña descendencia no vindeiro ano. Entón ten un significado. Dentro dos propios monecos hai moitas variantes. Sí, eu quería, non sei se... Sí. De volver outra vez ao cartel do Papa. Sí. Na Coruña, non? Eu creo que, non sei se foron os 60 anos ou os 40 anos que tuvemos que tuveron esa xente de non saber o que era o entroido, pero senón tiñan que saber que o entroido de toda, desde os romanos, faíase ese mes de liberación, ¿no? De liberación sexual, de liberación de gourmandís e todo iso, porque logo xa entrábamos noutro período. Exactamente. ¿No? Sí, exactamente, claro. Entón, esta xente non sei onde está, onde vive, Tamén é algo destes tempos. Non se entende esta... Eu de todo, é iso que nacín, e iso xa no período do franquismo, pero sempre e sobre todo na provincia de Pontevedra, fallamos sempre os entroidos, inclusive nos tapábamos a cara. Eu recordo miña nai que nos tapaba a cara, que sabían... sempre, a pesar de estar no franquismo. Sempre se disfrazaban ou de curas, ou disto, ou daquilo, sempre pasando todo iso, facendo unha crítica feroz á Iglesia moitas veces, e todo iso, pero todo o mundo sabía que era ese período de entroido, que para iso estaba o entroido, non? Claro, vai no ADN. Claro, esta xente non sei... Son frutos dos tempos. Estamos sufrindo un proceso de involución nos dereitos de expresión. Isto, hoxe en día hai menos dereito de expresión que había no ano 80 e pico, pero moito menos. E como aparte está todo o tema do políticamente correcto, que é unha forma a forma máis aberrante de censura,
Entón, a democracia é o meu dereito a ofenderte. Se te ofendes, porque eu me ofendo cada vez que escoito falar algúns políticos, e me teño que fastidiar. Ou cada vez que abra a boca Rouco Varela, pois tamén me ofendo, pero me teño que fastidiar, porque está o dereito. Entón, E agora cos juicios que temos aí en Granada e todo iso que tú crees que a Iglesia unha voceciña así por aí, pero aí dixo condenou todo isto, é que Sí, non. É que vívese no humor, é iso que dicía antes, de que parece que non se pode, o sea, unha mínima broma, agora mesmo todo mírase con lupa, todo, e ademais con argumentos moi febles, hoxe molesta unha cousa, pero sin embargo non molesta a outra, é simplemente eso, e por iso facía un pouco de relación, falaba desa pel tan fina que temos agora, eu non recordo tanta molestia, de verdad, tan seguida. Ni nos anos 80 tampouco, eu creo que é agora. E irá máis, Isto vai repercutir moito, porque non só neso, senón toda a sátira, por exemplo, todo o tema relacionado coa loita de sexo, eso vai desaparecer xa. Eso é impensable. Facer algún chiste dese tipo, eso hoxe en día é impensable. E aí non é a Iglesia a que o proíbe, outro tipo. Non, en general. Estaba Roberto que preguntaba algo. Un pouco, gustaríame tamén comentarse, parabéns polo traballo. Gracias. Parte do traballo tamén é teu. Pero o tema, a ver que opinas, tío, o tema da sátira dentro deste espacio temporal de todo o Entroido é relativamente moi recente, porque ti falaches das Saturnales dos romanos, eu penso que tamén ten que ver algo igual, aí pode contar algo Rafa, o deus Dionisio, os griegos tamén, que importaron os romanos. Cando se cita os romanos é porque os romanos deixaron as cousas escritas. Posiblemente a sátira veña de toda a vida. A necesidade que había, se enfocamos un período como unha festa do renacemento, das colleitas, unha festa de cando o home vivía de cara á terra, non? O sea, cal é esa necesidade... Hai moitos planos. Esa inversión dos planos, claro, pero ten que haber un punto de inflexión no que empeza a sátira, quer decir, non se me refiero a digo que é moderna, porque... A ver, hai... Falando dos romanos podemos dicir que é moderna, porque o Entroido ten que ver de moito... Claro, no, a ver, hai unha teoría que di... Eu que estou... Sí, entendo. É o que di Rafa, non? Hai moitas formas de coller... De feito, eu collín a sátira no Entroido, pero entendo que, claro, cando estou falando de certos ritos ou de certas cousas, estou falando sobre o tema da sátira. Logo se pode falar sobre o tema da fertilidade, podese falar sobre outro... O sea, hai moitísimos planos polos que, a través dos cales, ver ou estudar un rito ou unha manifestación, non? Entroidera. Logo hai unha corrente que di que, bueno, pois que a sátira no Entroido se revalorizou ou se volveu a ter moita forza a raíz do cristianismo, non? Para intentar facer unha contraposición co cristianismo. Eu simplemente creo, bueno, lógicamente tería moito máis que estudar para facerme unha opinión moi formada, pero polo que teño visto e polo que teño leído, eu creo que hai efectivamente, sí que pode ser que certas cousas se fixeran un pouquiño máis potentes cando se pretendía ir contra a Igrexa, cando o cristianismo estaba máis en boga, colleu máis forza, pero, sen embargo, creo que realmente a sátira sempre acompañou o Entroido dunha forma ou doutra. Logo, é iso, logo, pois, os ritos, o tipo de bromas, como facer as coplas ou non, de que forma sair, contra quen dirixirse, supoño que iso, pois, pouco a pouco, en función dos tempos, tamén vai variando, igual que o que antes comentaba, de que agora, por exemplo, a sátira política, home, pois, é a que máis forza e a que máis seguimento ten, porque, claro, non é o mesmo que facer agora, pois, por exemplo, xoves de comadres e de compadres non teñen nada que ver co que era na súa época, agora recuperárase, pero, bueno, non é o que era no seu momento. Entón, bueno, supoño que creo que tamén os ritos vanse transformando e a propia sátira, pois, vaise transformando con eles. O que di Rafa, por exemplo, que hai xente que se sente ofendida, eso é o que o retroalimenta a propia sátira, que non ten sentido. Porque se non te ofendes, para que exista sátira? Non, claro, é que lle pareza mal oscura se bo. O problema é que sexa o propio creador de sátira, que é o pobo, o que se autocensure e autocensure a outros sectores. É que non é que diga eu, a min oféndeme moitísimo este cartel. Non, é que agora estáse dando un paso máis, que non, eu denuncio este cartel, fago moito ruido para que ao final as institucións, ao final non se retirou, por sorte, pero para que ao final as institucións teñan que ceder ante unha opinión popular que parece grande, porque moitas veces neste tipo de cousas parecen máis grande do que realmente é, e teñen que retirar pois porque é unha cousa ofensiva. Bueno, pois creo que se está dando un paso máis, non? Poñoche un exemplo, sí, para dar paso, pero sobre a foleada que houve outro día en
en Palleirós, non? Bueno, antes de nada, o Entroido non deixa de ser unha festa, unha celebración, e cando hai festa tamén ten que haber un momento para diversión e esas válvulas de escape para as tensións de todo o ano, tanto as rivalidades que falaba entre veciños e parroquias como as propias rivalidades e tensións sociais, entón tamén é coherente. Pero outro día a foliada de Palleirós, en Aldea Manzaneda, a foliada é a representación teatral que fan popular, non? Para os que non estiveron onte. Hoxe en día, todo o que fixeron estaría prohibido. O sea, chegaron dous facendo de gorrillas nun ciclomotor, sen casco, entrando no medio da xente, sen ningún tipo de cousas de seguridade, perfecto. Fumaron no escenario, sin notificar que o que fumaban non era tabaco, que está prohibido nunha representación pública. Saíron facendo unha parodia do rei, da amante, bueno, por favor, suposta amante do rei, ou supostas amantes do rei vello, vale? O cazador, non sei que. Despois fixeron unha parodia dun casamento, donde a comunión facíase con anacos, rodajas de chourizo. Decían o corpo do porco, elevábano nunha bacenía o corpo do porco, tendo en conta que o cristianismo naceu como unha secta do xudaísmo, e os xudeus tampouco comen porco, pois imagínate a ofensa. Entón, se te pos así, non podes facer nada. Pero por eso a licencia, non? Bueno, nada. Alguna pregunta breve para darlle paso a Peón e despois temos tempo para debatir. Espera, un segundillo. Sí, dime. Un segundo. Tamén parabéns, porque o artista do cartel realmente debemos ler o teu traballo de fin de grado. Son 4 carteles que representan unha Enrique VIII, outro María Quintoneta, descabezada e outro un corpo e un. Son 4 que exactamente son 4 categorías. O sea, a miña pregunta é, o grado que fixeches, como foi a recepción do Antroido como fin de grado na tua carreira? O sea, si se considerou como algo interesante, serio, etc. Sí, ben, a verdade é que eu nese sentido tiven un apoio total desde o primeiro momento en que eu, claro, ti cando fas un traballo de fin de grado, primeiro tes que plantexar o tema e buscas a alguén que che quera tutelar. Entón, se non encontras a ninguén, que xa é un fracaso e non o podes facer. Eu tiven sorte de que sí, a min tuteloume Manuel Gago, un home que tamén está metido nestas cousas. Bueno, simplemente, sí, eu realmente non tive ningún problema porque a min realmente o meu tribunal a min xulgoume a forma de construir unha reportaxe multimedia, non ia tanto a meterse no tema, na temática, senón na forma. De feito, o que eu fixen foi unha páxina web na que ti podes ir navegando e que ten, pois eso, un relato multimedia, se conforman como 4 macro reportaxes, e logo hai outros reportaxes de apoio, pois un pouco sobre a orixe do Entroido, o calendario, pois para que teña menos manexo do tema, pero en xeral son 4 macro reportaxes e son multimedia porque van pois mezclando eso, texto, fotos, vídeos. De feito, o seu punto diferenciador pode ser eso, que pequenos vídeos explicando pois cousas que quizáis na escrita sería un pouco tedioso de facer, entón mellor que os explica ademais a persoa que realmente entende sobre o tema. De feito, se hai algo que vos interesa, aí xa vos digo, fala quen de verdad ten autoridade para falar sobre estas cousas, e hai vídeos explicando as cousiñas un pouquiño máis de forma pormenorizada. Bueno, pois se non hai ninguna pregunta, despois continuaremos. Moitas grazas.